Estamos logo, sí. Pois moi boa tarde. Empezamos coa reunión hoxe da Comisión Informativa Especial de Contas Facenda e Economía. O primeiro punto da orde do día é a acta anterior, que é que se corresponde co 20 de xullo de 2018. Alguna corrección, observación, non? Entenderse que se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto 2, que é o recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2018. Señor interventor. Boa tarde. Este recoñecemento extrajudicial, según ven nos motivos que se acompañan informativos de cada unha das facturas, normalmente son por estar registradas fora de prazo, é dicir, xa no 2018, ou porque a aprobación da factura ou conforme desa factura non se outorgou con anterioridade ao 31 de xaneiro de 2018, porque nas bases de execución do presuposto se contempla a posibilidade de que hasta esa data se podan aplicar ao exercicio 2017. Entón, ese importe, como ven, de 282.824,99, que eu creo que se vai a quedar aí, non sei se habrá algunha máis. Tamén un pouco se anticipou o recoñecemento co fin de que cobraran o antes posible, non demorar hasta o mes de setembro, como se demoraba tradicionalmente, para que entraran todos. Eu supoño que non entraran máis, e a cuantía é unha, diríamos, mínima cuantía nese orzamento de 77 millóns de euros. Moi ben, antes de votar, unha intervención, unha pregunta. Sí, Nacho. Sí. Como explicou o señor interventor, nós evidentemente non cuestionamos a forma, porque é un mecanismo que existe e ademais que ten que ser así. Aquel que presenta unha factura polos motivos que sexa fora de plazo, pois, bueno, se ten que recoñecer o pago, é un mecanismo, volvo a decir, que está contemplado. Contra eso non hai nada que decir. Outra cousa ben distinta é o obxecto de moitas desas facturas que hai, que o meu grupo evidentemente pois fará as preguntas pertinentes, pero por poñer un exemplo, hai unha cousa ben curiosa, que é que, por exemplo, por algún, a Fundación Democracia e Goberno Local, con 6.500 euros, creo que é a mesma que nos evalúa a transparencia moitas veces nesta casa, ou a que nos dá os parabéns. Non, ten que ver. A Fundación A Fundación é unha entidade na que están integradas concellos e diputacións a nivel de todo o Estado, e fai basicamente unha labor de asesoramento ás corporacións locales, unha labor de asesoramento técnico. Non ten nada que ver con eso. Vale. Pois preguntaba. En todo caso, xa digo, hai outras que se preguntará e que veremos cal é a resposta, igual que se respostou agora, e a ver en que estamos errados e en que non. Porque a información a veces, que é o que iba a decir a continuación, a veces evidentemente dá lugar a cuestións que teñamos que preguntar, porque non sabemos moitas veces para que están enfocadas, non? E xa, bueno, no seu momento xa se preguntará, a ver que contestacións temos e cada un fará a valoración que estime oportuna. Moitas gracias. Alguna cuestión máis? Si, vou facer dúas, aparte do que dixo o compañero que xa se fará por escrito. Aquí unha moi curiosa, eu quería preguntar se o Concello de Cualedro ten unha explotación gandeira, porque pide aquí pastor solar, placa solar, poste de fibra, alambre, tolva, piensos para tenreiros para o Concello de Cualedro. Hai algunha explotación vacuna de Cualedro? O Concello? A min como intervención non me toca eso.
sabemos. Estaremos traslado de isto, porque podo contestar. A ver, é un pouco longe. Bueno, yo unha cousa aquí que me chama moito a atención, algo se me explicaron, pero Lito Seoane Peluqueros SL, 21.572 euros con 5, unha factura que presenta por curso de especialización técnica en bienestar hidrotermal e balnearioterapia. E por que vai a recoñecemento? A ver, esa... No, de que se trata o curso, 21.000 euros, un peluquero, non sei. No, vamos a ver, eso se le puede dar yo la información, si estima bien. Esto es un curso de formación que lo impartió un centro homologado por la Xunta de Galicia, en este caso. Una cosa es el nombre fiscal, y fue durante varios meses, y donde se hicieron prácticas dentro de lo que es la Fundación San Rosendo, en diferentes balnearios, y a mayores a día de hoy, de esas personas que hicieron el curso, hay un número ya estimado de que ya encontraron su puesto de trabajo relacionado con el hidrotermal y balneoterapia. Es decir, es una propuesta que viene del año pasado, donde había retención de crédito, como viene ahí explicado en la relación, lo único que no estaba la adjudicación. Le faltaba la adjudicación, estaba la retención de crédito. Había retención de crédito y autorización del gasto. Eso es. Vale. Pero hecha esa autorización del gasto, no se hizo la adjudicación, existiendo tercero. Iba a ser la empresa que está ahí, pero no se hizo esa adjudicación. Por tanto, el crédito no pasó a este ejercicio y por ello tiene que ir a reducir. Pero el curso se hizo. Sí, claro. Sí. Y ahí consta memoria y consta todo en el expediente. ¿Y a quién iba dirigido? ¿Cuántos alumnos? ¿Cómo se seleccionaron los alumnos? Sí, eso te podemos dar toda la información. Consta en el expediente todo. No hay bueno, pero inconveniente. 21.000 euros habrá que explicarlo. ¿Y este señor tiene profesorado? Sí, por supuesto. Por supuesto, está homologado. Bueno, pues sí, toda la información respecto a eso. Le pasamos la memoria. Sí, bueno. Estaba bien. Pois con respecto a eso, aproveitando a contestación, aparte de que vexamos o expediente deste tema en concreto, hai unha cousa que xa non temos en marcha atrás, que é, eu entendo que a Fundación San Rosendo, teño repetido en moitas ocasións, é unha fundación privada, hasta onde eu sei, non? Igual que somos outras fundacións que hai que se dedican ao termal. Eu pediría, por enésima vez, que este tipo de cuestións se fan extensivas a todas aquelas fundacións ou empresas ou demais que potenciamos o termal nesta provincia. Porque é que parece que o termal só potencia a Fundación San Rosendo. E me parece que non é de recibo, porque eu non sabía que iba dedicado ou que non iba a facer, ou que non fixo, e onde o fixo. Pero, volvo a decir, hai outros que hai fundacións que tamén temos dereito a ter información sobre estas cuestións e que tamén teñen personal contratado, Non, creo que a mellor non entendiches ben. Non, entendí perfectamente. Quen imparte o curso é, neste caso, a empresa, e onde fixeron as prácticas é onde están os centros. Eu, que sepa, a fundación, neste caso, a Fundación San Rosendo, ten instalacións propias para poder impartir as prácticas destos alumnos. E quen dixo que non as teñen os demais? O que quero dicir é eso, é dicir, son centros que onde se poden facer as prácticas, nada máis. Eu digo que se ofrezcan a outros centros. Eu digo que se ofrezcan a outros centros, Jorge. Eu entendín perfectamente. Digo que se ofrezcan a outros centros que si teñen para facer estas prácticas ou mellores. E non se lle ofrece. Eso é o que estamos a decir, polo menos eu. E, polo tanto, non só a Fundación San Rosendo é a encargada de potenciar o termal. Volvo a decir, con números en riba da mesa. A Fundación Vila Termal de Presigueiro ten 60.000 visitantes ano. Que non toda a Fundación San Rosendo no tema termal, seguro que non a ten. Eu creo que é unha discusión estéril ahora mismo, porque estamos falando de centros homologados. Como centros homologados? Non, a empresa será homologada e os centros... Unha cousa son fundacións que teñan o obxecto social de termalismo, que hai varias, e outra cousa son o que son os balnearios en sí, que cumplan os requisitos
do curso en sí, vale? Entón, é dicir, ahora mesmo discutir unha serie de requisitos que obrigan que non ten sentido ahora falar dese tema. Claro que non ten sentido porque é moi fácil homologar se hai intención de ofrecerlo. Que lle dá a homologación, señor Pumares? Que lle dá a homologación? Pois a homologación da Xunta de Galicia. Amigo, claro. Cal é o problema? Por que non homologan uns e outros non? Cal é o problema? Pois o problema teria que homologar a todos os balnearios que reúnen as condicións, independentemente que foran fundacións San José, non. Pero se se ofrece, a veces, ofrecer as cousas é o que estou pedindo eu. Ofrecer as cousas desde a Deputación a todos por igual non implica que despois non poidan facer os requisitos, todos por igual. Entendes o que quero decir? Eu creo que non estamos atentos ao punto en cuestión, No, sí, estamos totalmente atentos. Outra cuestión é o contido do tema. Xa... Son cuestións diferentes. Que sería en outro momento. Oiches, é que... Sería de outro momento. Por lo tanto, tanto para uns como para outros, por favor, tiñámonos pido o punto da orde. Rosendo, claro, Rosendo, si entramos a valorar, creo que estamos sendo bastante tranquilos, porque si entramos... No, escoita. Rosendo, queres que nos ciñamos? Si nos ceñimos ás facturas que veñen aquí, eu creo que non as biches. Bueno, por eso digo que fomos bastante cautelosos. E eu estou preguntando sobre todo unha cousa que a mí me afecta. E, por lo tanto, como me afecta, eu teño dito noutras ocasións... As facturas non se afectan. Afecta como nos afecta a todos. A ti te afecta ser unha pregunta que te fixes outro tema. Claro. Que se recoñeza outras institucións, non a facturas. Por eso, pero eu preguntei sobre eso. Sí, a factura en sí, pero bueno, vale. A justificación da factura. Pois hai que pedir a factura. Eu creo que estamos no noso dereito de preguntar. Pedir colateralmente todo o que se queira, pero salimos do punto de orde a través do día. Eu creo que non. Non. Xa está, non vamos a discutir. Moitas gracias por a intervención, señor Ojea. Gracias. Bueno, botando ya unha ollada por riba, a verdade é que a imensa maioría das facturas pois parecen cousas bastante lóxicas e tamén son uns importes que non levantan absolutamente ningún tipo de problema, pero, bueno, de vez en cando aparece algunha curiosa, non? Algunhas das cuales xa foron, digamos, notadas por os que me precederon a palabra. Hai unhas cuestións que quería preguntar, pero máis que nada por cuestión de vocabulario. A xente da miña xeneración non tiña clase de galego na escuela, no bachillerato, e supuxose como asignatura posteriormente. Entón, aquí hai unha factura de 3.476 euros que dice suministro ligante C6595B2TRG para a insua dos poetas, de Repsol, lubricantes e especialidades. Eso de ligante, que é en galego? Porque é unha cuestión de que non conozco o idioma suficientemente, non? Ligante, que é? A emulsión que liga, que une. Que é? A emulsión que pega. Chapa pot. Para iso dos poetas. Bueno, en términos médicos é outra cousa. Sí, bueno, a palabra ten moitos significados. A palabra ten moitos significados en diferentes contextos. En música tamén ten significado, ligante tamén ten significado en música. Se aos portugueses é outra historia. A insua dos poetas, 3.000... E despois aquí hai outra cousa que non entendo. É unha cantidad relativamente modesta, 432 euros. Conectar Mancast para borrar servizos. Comercial de vehículos industriales. Conectar Mancast para borrar servizos. Ese concepto non, se alguén me pode explicar, porque a verdade é que non sei o que significa eso. En que página está? Na página 10. Conectar Mancast. Non sei nin o que é o Mancast, nin sei que significa borrar servizos. Claro, eso debe ser o que levan os coches para controlarlos. Estou buscando na página 10, pero non sei. Que é para borrar o tacógrafo ou... A segunda. Sí. Desmontar a guardabarro. Conectar Mancast. Non, é a segunda. Non é o dos GPS. Home, podemos preguntar ao responsable do parque maquinaria, pero isto debe ser que é unha cousa dun camión, evidentemente. Ao ser vehículos tardos, camións... Debe ser unha expresión técnica, por eso preguntaba por si alguén... A verdade é que a cantidad tampouco é sospeitosa de nada. O vertical, non do horizontal. Non, pero non é iso. Non, pero non é iso. Non é iso. Isto debe ser unha conexión dun manguito, eu que sei.
Fancast. No, pero o que me chama a atención tamén é borrar servizos. Isto sí que é cuestión do señor interventor. Por responder. Na página 10. Na 10, pero vos tenes outro listado que Está no de vehículos estar, antes de servicios... Hostia, Aquí está, mira, conectar mancas para borrar. A 4.23. Sí, bueno, está claro que algo dun camión. Sí. 4.23 despois da federación. A ver, se non tiña aí. Bien, 400 euros. 432. No, xa digo, a cantidade non é o que chama a atención. É na página 9, desa página na penúltima. Pero pon o mismo. Solo son esos. Bueno, preguntaremos. Alguna cuestión máis? Sí, página deste. Sí, Ramiro. A ver, hai unha cousa tamén que me chama a atención, non sei, seguramente tamén por descoñecemento do polo miúdo do funcionamento interno, pero bueno, hai moitas facturas que o problema é que están registradas fora de prazo, pero é que hai tamén moitas nas que están registradas nun determinado prazo, pero é que se tarda algunha de un ano ou máis dun ano en ser conformada polo responsable do servicio. Non sei se isto ten algún tipo de explicación, ou habría que ir factura por factura, pero bueno, é bastante generalizado. Non, generalizado non. Sí. Esa dun ano é unha. Non, eu creo que hai máis de unha. Unha ou dúas, unhas outras o que habrá. Hai algunhas de medio ano, botando aquí a vistazo. Habrá un mes, 2 meses, por... E había algunha dun ano e demais. Unha dun ano pode ser, pero o normal é que tarde un mes ou que este conformada no mes de febreiro cando terminou o prazo de poder imputalas o 31 de xaneiro. Que hai unha de medio ano. Outra de medio ano. Na última página hai dúas ou tres, A ver se temos a mesma última. na página 17. Da 17. Non na última, na 17. 28. 23 do 6 ou 6 do 7. Sí, das últimas. Sí. De medio ano. Sí. Algúna delas tamén máis que a deberse a falta de conformidade no tempo, o que hai unha falta de imputación. É dicir, quen emite a factura non identifica quen requeriu a prestación dese servicio. E, por tanto, é difícil identificar exactamente quen lle ten que prestar esa conformidade. Entón vai a un servicio, volve, porque non é dali, volvese a remitir ao outro hasta que se atopa o servicio que corresponde. Moi ben, moitas gracias. Alguna cuestión máis sobre este punto? Non. Votamos entón. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao punto terceiro, que é o expediente de modificación de créditos e das bases de execución dos orzamentos do INORDE número 3/2018. Vale, trátase dun expediente de modificación con cargo ao remanente de tesorería para gastos xerais por importe de 115.000 euros 805,51 que veñen a financiar, por un lado, mediante suplemento de crédito, varios proxectos do propio INORDE que no seu día non estaban concedidos e unha vez que se ten a cuantía desa concesión é necesario suplementalos
para cubrir a parte que lle corresponde aportar á institución. Asimismo, se trata de dotar como créditos extraordinarios basicamente as actividades turísticas de xeodestino, creo que da zona da Baixa Limia e de Manzaneda. Como última cantidad así significativa, complementar unha partida que estaba un pouco deficitaria, que era a de actividades de turismo. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención? Non hai. Votamos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao cuarto punto, que é o expediente de modificación das bases de execución do orzamento número 3/2018. Hai dúas emendas? Sí. Sí. Por posibilidade, houve dúas emendas que nos darán agora conta. A ver, vamos agora ao que Ou explicarnos o asunto. E agora vou coller as emendas. Non, teños aquí tamén. Pero como foron despois... Sí. Ou están antes ou están despois. Pero non sei, deixamos un segundo. Sí, non sei que son estas. Bueno, a modificación de crédito responde basicamente neste caso a cambios nos conceptos do destino de subvencións asignadas nominativamente no expediente de modificación que se tramitou no mes de abril. Unha obra do Concello de Rubiá, unha actuación na Asociación de Veciños San Paio de Pitos, Dos Pitos, perdón, outra actuación no Concello da Veiga e un cambio nunha actuación relacionada co Bispado de Ourense de 6.000 euros. E logo se incorporaron, se remitiron con posterioridade dúas enmendas por a cal unha actuación tamén contemplada no expediente de modificación 1, que era unha actuación para actividades no Xerés, actividades deportivas no Xerés, en lugar de asignala que a dificultad que eso implicaba nunha atribución a un solo dos concellos, o que se fai é facer un reparto desa mesma asignación entre os 5 concellos afectados, Muiños, Bande, Lobeira, Entrimo e Lobios, os 20.000, co cual tocan a 5 por 4, 20, 4.000. E unha última relacionada co conocido xa problema da gestión do Festival Internacional de Cine de Ourense, que é a referida a esta subvención nominativa que figuraba no presuposto da Deputación por importe de 50.000 euros, que se modifica de tal forma que desaparece como subvención nominativa e se crea unha partida específica para realizar ese gasto no capítulo 2 na aplicación presupuestaria 226.15 na mesma grupo de función 334.20. Bueno, pola base, como pensei que iba a falar unha das modificacións, ademais desa, é a modificación que fai referencia á tramitación electrónica de facturas, donde se definen todos os centros xestores para que non haxa o problema que antes falamos, pero sempre vai haber si quen xestiona non comunica ao terceiro esas denominacións, e ao mesmo tempo se establece o mínimo de prácticamente a totalidade das facturas como facturas electrónicas, xa non hai mínimo. Hasta agora saben que a institución mantiña o mínimo legal, que eran os 5.000 euros, pois de pronto pasamos ao mínimo de 0. Eu creo que esa é unha dificultad para algunhas empresas, pero bueno, esa é a modificación.
Moitas gracias pola intervención. Algunhas intervencións que decir ao respecto? Sí. Eu voume referir a un en concreto, aínda que xa sei que é un cambio e todo demais, pero xa, bueno, a miña posición neste sentido con respecto ao Concello de Ourense e os beneficios que ten desta casa xa son máis que explicitados moitas veces e xa os dixen moitas outras veces, pero é que eu xa me fago unha pregunta, que é a seguinte: cando, porque como os blancos tamén pediu que se interviran, cando vamos a intervir por parte desta Diputación ao Concello de Ourense? O digo porque, claro, eu xa teño repetido en outras ocasións, eu ademais podo falar porque estou máis ou menos na mesma situación, ou peor incluso, no meu concello, digo a nivel de correlación de forzas. Eu teño que quitar as cousas adiante, e as cousas un político as quita con valentía, e se un ten a incapacidade de non quitar as cousas adiante, o que non pode recurrir é a papá Diputación cada vez que temos un problema, porque claro, eu podría facer o mesmo, botarlle a culpa a Diputación de que non quito os orzamentos, de que non quito os plans de obras, ou que o festival non sale porque é culpa de todos menos de min. Home, xa hai un artículo nun xornal que define ben cal é o sentir con respecto á Mostra Internacional de Teatro, que, por certo, estades todos invitados, pero con respecto a este festival, a forma de funcionar. Non se dice que é un logro colectivo de todos, digo de Ribadavia, e de todos os grupos, independientemente de quen goberne, e o outro, pois, o poñen en cuestión por moitas razóns. Entre outras, a incapacidade. Entón, eu me fago a pregunta de ver se somos capaces de que nos sale máis rentable, o digo sinceramente, como institución, e seguramente todos os que son alcaldes de pequenos povos pensan igual que a min. Nos sale máis rentable facer unha intervención do Concello de Ourense, porque así nos pasan eles a nosos fondos, tamén os gestionamos, axudamos aos veciños, e xa está, porque de verdade, isto é, non sei, eu non sei como definilo xa, non sei como definilo. Me parece que ou se misturan as dúas administracións. Bueno, o problema é cando teñan distinta cor, que a axuda non chega da mesma forma. Pero, bueno, eu creo que non é de recibo, non é de recibo que cada vez que teñamos un problema teñamos que estar sempre debatindo o mesmo. Se non é xa suficiente a axuda que ten xa de por sí que foi criticada. Home, 50.000 euros este festival, sin eu poñelo en dúbida, home, solo vos invito a que veñades a ver o que estamos facendo nós ali. Solo vos invito. Recibimos 35.000 euros, por certo, sempre o agradecín como alcalde o saberlo sendo. E nunca salín a protestar nin a decir que era pouco, que non sei que. Pero visto, aquí é o que hai que facer, porque alguén que ten, humano, máis de 100 millóns de euros, bueno, o día que teñades orzamento, pero creo que se hai máis de 100 millóns de euros nunha institución e que os que temos 80 teñamos que estar axudando al que tiene máis, pois non é de recibo. Eu sinto moito, pero como diputado provincial o censuro totalmente. Xa digo, non pola cantidad en sí, sino por os procedementos sempre que se fan para axudar ao Concello de Ourense. Non teño nada en contra do Concello nin dos seus veciños, que quede claro. Teño en contra dos que xestionan, e xestionan fatal. Moitas gracias. Unha intervención máis? Sí, un robo. Un robo para o señor Rosendo. Eu non discuto que veña usted cansado das súas labores de representación da Diputación, pero vou dicir, nós temos dereito por o referente ao que dixo antes. É dicir, nós somos oposición, estamos aquí para fiscalizar as contas, estamos aquí tamén para fiscalizar a actuación do Goberno da Diputación. Por lo tanto, se pedimos información sobre unha factura dun curso, se nos dá certa información e nos valoramos que esa información non respeta a igualdade e o mérito e a capacidade para ofertar a todas as empresas esa formación, tamén somos quen de dicilo, para eso estamos, para fiscalizar o Goberno, as contas de actuación do Goberno.
Por lo tanto, non creo que este fora de lugar o que estábamos falando, sinceramente. De prego que o considere, pero creo que non estaba fora de lugar. Moitas gracias. Vou falar, señor presidente. Eu pensei que non estábamos no punto número 4, o expediente de modificación da base de execución. Xa pensei, según falou a señora Gil, que estábamos a falar as preguntas. Como ela extrapolou a un robo, que é o punto número 6, onde pasamos a moción do 7, e digo unha cousa. Primeiro non teño cansado, pode ver que non teño disnea. Dixen que, desgraciadamente, vivo un minuto máis tarde, porque tuve outra cousa, me pararon polo camiño, deixo o coche en determinado sitio e me pararon polo camiño. Pedín as miñas excusas. Segundo, o único que dixen é o seguinte, que estábamos dun expediente de modificación de crédito da base de execución dos orzamentos, do punto número 3, que tíamos unhas facturas aí, e vostede pedía o contido. O único que dixen, que pediu o expediente, se pide o expediente, se ve, porque son non sei cantas facturas, son máis das que quixéramos, efectivamente, as culpas son de todos, e cando son de todos, son dos proveedores, a veces de algún funcionario que as pasa tarde, como alguna que se mirou aquí, efectivamente, e non digo nada. O que pasa co contido, que do que se iba, pois se mirará do expediente. O único que dixen, se con eso molestei, pido perdón. Bueno, pues moitas gracias aos dous por rematar este punto. A riesgo de nos disnea aos demais. Sí, Ramiro. Sí, nada. A ver, con respecto a este punto, eu tamén tiña unha cuestión en concreto a respecto da modificación esta de que se vai a facer para que todas as facturas teñan que presentarse por a plataforma FACE de xeito electrónico, rebaixando ese importe que decía mínimo de 5.000 a 0. As miñas cuestións vai no sentido de se isto é unha decisión, cual é realmente o punto de partida de tomar esta decisión agora, que estamos na mitad dun exercicio. Digo, non sería mellor dúas cousas. Primeiro, non rebaixar o importe a 0, senón rebaixalo a unha cantidade máis asequible, porque seguramente, vendo como funciona esta plataforma, pois eu creo que vai haber moitos pequenos empresarios, profesionais, etc., que se van a ver afectados por emitir facturas pequenas de cantidades, pois, como estamos vendo no expediente anterior, 100 euros, 20 euros, etc., que lles vai a supoñer un problema. Eso sería por un lado. Se o mellor non se valorou a posibilidade de rebaixar isto a un pouco, pero non a 0, e por outro lado, non sería mellor facer coincidir este tipo de modificacións que non son, entre comillas, ou desde un punto de vista urxentes, con un exercicio natural, non facer a mitad do exercicio. Digo, cual é realmente, se é unha decisión técnica, se é unha decisión política, político-técnica. Non, basicamente é unha decisión técnica, pero por unha cuestión. É dicir, estamos detectando nas facturas que entran vía manual, é dicir, facturas feitas convencionalmente, que se escanean no registro e logo algún dos datos, cando sube a plataforma para tramitala, pois ou non é ben informado, ten algún problema, entón eso dificulta a tramitación normal das facturas. Claro, se entra por o sistema de facturae, ese problema non se produce, porque non hai ninguna intervención manual nese proceso. E é basicamente a razón. Ahora, en tanto a que prácticamente vai coincidir co seguinte exercicio, entre exposición pública e demais, casi vamos cara a nada. Moi ben, moitas gracias pola aclaración. Se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Entón, que votamos... As emendas primeiro. As emendas primeiro, por separado. Bueno, pois votamos dúas por separado, cada unha ou xuntas. Bueno, por separado, por si hai algún voto distinto. Pois votamos entón a primeira emenda de adición, que é a que se corresponde a concellos da baixa línea, Muiños, Bande, Lobeira, Entrimo e Lobios. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Votamos a segunda emenda de adición, que é a que se corresponde co cambio de partida da subvención ao Festival de Cine de Ourense, actividades culturais, Festival Internacional de Cine. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? E agora sí, votamos a modificación das bases de execución do orzamento número 3/2018. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, votos en contra, abstencións. Pasamos ao quinto punto do día, que son as mocións de urxencia. Existe unha, non?
conta xeral. A conta xeral, sí, que como xa ben saben, remitiuse o mismo día que se fixo a convocatoria, pero, diríamos, algunha dos documentos non estaba nese momento asignado e enviouse con posterioridade. Se trata da conta xeral, neste caso, da propia Deputación, do INORDE, do Consorcio contra Incendios e Salvamento e do Consorcio de Augas de Valdeorras. Esa conta xeral, en números así absolutos, para non marear moito con eles, no caso da Deputación, hai unha pequena, que non sei se recibiron, pero deberían recibir, ou están a recibilo, unha pequena modificación no decreto de liquidación aprobado 1 de marzo, que agora fais un decreto de corrección de erros materiais nesa liquidación e de incorporación dos organismos autónomos que non estaban, perdón, dos organismos autónomos non, dos consorcios que non estaban incorporados nese decreto de liquidación do 1 de marzo, como son o Consorcio contra Incendios e o Consorcio de Augas de Valdeorras. No caso da Diputación é unha corrección de erros, xa digo agora que a que non leven traballo ni siquiera a mirala, de 121 euros, que provoca un reaxuste no remanente de tesorería por ese importe a maiores de 121 euros. E no resultado orzamentario tamén hai unha variación como consecuencia dunha desviación, dun aumento nas desviacións negativas que provocan un aumento na financiación no resultado orzamentario de tal forma que se incrementan en 10.000 euros. Ese é exclusivamente o contido deses erros e logo a incorporación desas liquidacións do Consorcio de Augas e do Consorcio contra Incendios. No caso da proposta de conta xeral, ese resultado orzamentario axustado do que se dá conta aí ascende a 23.388.233,74. O remanente de tesorería, con esa corrección de 121 euros, a 26.472.156,08. E o balance de situación, que no informe poden ver, queda ahora en 2.622.386.259,69, despois de un resultado económico patrimonial de menos 29 millóns de euros como consecuencia de aplicar as amortizacións aos valores de inmobilizar. No caso do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, INORDE, o resultado orzamentario é de 130.926, o remanente de tesorería para gastos xerais 202.415,44, o seu balance de situación é de 17.387.605,86 e o resultado económico patrimonial neste caso se ve incrementado por a actividade ordinaria do INORDE en 19.954,33. O Consorcio contra Incendios, os seus resultados orzamentarios axustados é de 895.696,28, o remanente de tesorería 1.373.062,56, o balance de situación é de 9.548.863,85 e o resultado económico patrimonial é de menos 622.247,45. E no caso do Consorcio de Valdeorras, os números son todos negativos. O resultado orzamentario axustado é de 205.763,58 negativo, o remanente de tesorería para gastos xerais é de menos 535.267,97, o balance de situación 828.257,31 e o resultado económico patrimonial menos 261.676,09. Bueno, a conta ven aquí para ser dictaminada e ser exposto ao público durante 15 días e 8 máis para formulación de reclamacións e despois, posteriormente, ir ao pleno se non houbera esas reclamacións ou para resolver esas reclamacións. Moi ben, moitas gracias pola explicación. Votamos primeiro a urxencia. Votamos antes a urxencia, antes de entrarnos en materia de votos a favor da urxencia.
E agora sí, algunha intervención? Non queren facer intervencións, pois entón votamos. Votos a favor neste punto, votos en contra, abstencións. Queda nos último punto, rogos e preguntas. Agora sí, algún rogo, alguna pregunta? Sí. Unha pregunta rápida e un rogo rápido despois a respecto da pregunta. No expediente de modificación das bases de execución, o procedimento que fixemos agora, pregunta ao secretario, no pleno tense que desarrollar da mesma forma, explícome. Vaise aprobar, vaise someter só a votación o expediente de modificación das bases de execución ou as enmendas tamén a maiores? Non, eu entendo que non, que as enmendas agora quedan incorporadas ao ditamen, ou ser aprobadas. Entón, o que se someterá a votación no pleno sería o ditamen. Eu falar en nombre do meu grupo que o procedimento fose o mesmo, porque así ao mellor podemos facer votacións distintas no pleno. Algún rogo máis? Alguna pregunta máis? Non, pues damos por concluída a reunión desta comisión.